Precisamente por eso está en unha situación manifestamente mellorable. Non se pode gobernar a terceira cidade de Galicia con 3 concelleiros. Pensamos dende o principio da legislatura que o lógico era que gobernara a lista máis votada no Concello e na Diputación. O Partido Socialista de forma reiterada e constante incumpliu esa proposta e de feito o que pretendía era gobernar con Jácome no Concello e gobernar con democracia orensana tamén na Diputación. Bueno, nós vamos a intentar darlle estabilidade. As propostas do Grupo Municipal do Partido Popular están aí, están por escrito. Si somos útiles, si se recupera a estabilidade no goberno, estamos dispostos a falar cos 3 concelleiros de democracia orensana e o alcalde. Evidentemente, se o alcalde non quere falar ou pensa que isto se pode facer sin a concurrencia do Partido Popular de Galicia, pois eso non sería posible. Pero a cidade ten que ter un goberno e o Partido Popular de Ourense está disposta a que a cidade teña o goberno. Eso xa non depende só do Partido Popular. Me gustaría que lo hiciera, pero me da la sensación que la legislatura de Pedro Sánchez depende justamente de los indultados, y ellos lo saben. Y por eso le chantajean antes del indulto, durante el indulto, y me temo que posteriormente también después del indulto. Presidente, ¿qué le parecen las exigencias de Jácome para recuperar